secuestraron o trayecto que nos modificaron a delegación do Goberno. Ao final, se vos dades de conta, tiñamos un trayecto, bueno, ahora aí a policía, bueno, falamos con eles, efectivamente, teñen o seu trayecto oficial, que foi o que tuveron que cumplir. Non vamos cargar contra outros compañeros de traballo, que eles teñen que unha obligación que teñen que facer ese recorrido público. Entón, bueno, pois... Quen variou o trayecto? Que sepades tamén que isto é o que o comité de empresa é o que nos axuda un pouco a levar a cabo cando nos sentamos nas mesas a reivindicación que facemos, que son de todos. E bueno, pois nada, temos que programar algo para a nivel nacional en Compostela. Estamos en contacto con outros comités, constanos que en algunha provincia están a levar a cabo o mesmo que se fixo aquí, e bueno, estamos á espera de que haxa algo conxuntamente en Compostela, que é onde, posiblemente,